Aquí en Cariño exclusivamente, senón en Ceás. Despois pasei para Cariño ao poñerse aquí o carro varadero. Aquí o que se pode facer tamén son lanchas máis pequenas, calafatear os barcos, pintado, lavado, todas as cousas, o que se, máis ou menos o que se ven facendo nun carro varadero. Todas as cousas. Pintados, reparación, meter unhas tracas, meter... En fin, cousas de pouca importancia. Esta é a defensa do mar, e que ben axuda a que o porto sexa de abrigo. Xa no ano 1885, por lei do 3 de maio, o porto de Cariño foi nomeado Porto de Refuxio. Dende entón, a terra foi gañando moito espacio ao mar. Pouco a pouco foise aterrando e parte dos paseos, non hai tanto, era tamén mar. Unha das tradicións que ten Cariño é a danza dos arcos. Segundo contan, foi unha artimaña para distraer a atención dos sitiadores na Idade Media. Cando a praza estaba sitiada e non tiñan xeito ningún de saír, decidiron bailar a danza dos arcos. E os sitiadores, que tamén estaban entretidos mirando, cando quixeron darse de conta, houbo unha loita e aquilo rematou. Xa, para deixalo pobo, podemos dicir algo que é propio do pobo. O que a Cariño ven, con cariño volve.